A Asociación Festa do Viño Tinto de Cenlle organizou esta fin de semana a 17ª edición desta festa. Dentro da súa organización destaca a 12ª ruta das adegas que abriu as súas portas sábado e domingo. Para algúns dos participantes, esta edición é a que máis xente nova trouxo a vida. Cada ano que pasa, colle máis fama, a xente acude máis a estas rutas adegas que empezamos como así un pouco de broma, e agora verá que a xente está pasando genial estes días. Creo, se non me faltan as memoria, creo que é máis donde máis xente hubo, o sea, que onde máis afluencia de público e xente xoven hubo. Pois a verdade que a cosecha deste ano ten moi boa pinta, tamén naceron moitos racimos, esperamos que as tormentas nos den un poquinho de margen para que non, aunque chova, que non veña granizo, creo que vai ter boa pinta, o sea, que esperemos que siga así con este solciño, que siga crecendo. Tamén houbo música, unha exposición de maquinaria agrícola e un xantar popular con pulpo e carne o caldeiro. Moitos dos que se achegan son tradicionais, que non perden un ano, e outros veñen de fora, atraídos polo viño e por esta zona. De aquí venimos todos os anos, sí. Colaboramos. E yo voy a todas. Non soy de aquí, pero voy a todas. Tengo muchas pañueletas de todos os anos, de cada año un color. Y sombreros. Y coleccionamos copas, porque como venden las copas para el vino. Para el vino, copas. Copas. De todo. Me gusta la festa. Pues en general, pienso que todo, porque es una festa muy alegre, ve mucha gente. Yo qué sé. Es diferente a una festa que se vea. Es bastante diferente a otro tipo de festas, como puede ser una romería o así. Es algo distinto, y pienso que eso es lo que tenga esencia de. Esencia de Ribeiro, de viño e todo, non? Non se entendo moito de viño, a verdad, pero bueno. Bueno, pois é todo armonía, o ver aqueles amigos de hai anos que non se vían, e por suposto os viños que temos no, na zona do Concello de Cenlle. Bueno, vine... Mira, mi familia é de aquí, e le dije, venga, vente, e venimos. Bueno, el vino. Está moi feo decir el vino. El vino. El vino. E, bueno, la zona tamén me gusta moito. Siempre sí. Que vengo me lo paso fenomenal. ¿Repetiréis el año que viene? Sí, todos los años. Muy probable, sí, muy probable.